Resulta que estaba aquí editando un vídeo tan tranquilamente que subirei próximamente, que non sei cando, porque este xoves foi festivo e non o iba a subir, la verdad. E me chegaba unha imaxe, unha captura dunha historia dunha persona indeterminada en Instagram que me chamou bastante atención e que me gustaría, nada, simplemente analizar un poquito pormenorizadamente. A captura de pantalla é esta, unha captura de pantalla do vídeo chorra este de cando facía a crítica das o vídeo reacción dos vídeos da París 2019 que subeu Manuel Forján, vídeo que arrasó, que ya me estoy planteando empezar a subir vídeos chorras a cholón, porque es que bastante visualizacións. Bueno, pois acoulle unha captura de pantalla e pois unha serie de comentarios bastante interesantes que a mí me interesaría contestar. Que bueno, faltar o respeto non faltou, pero non sei, non resulta que fixo aí a captura e puxo aí nun color apenas llamativo unha serie de comentarios, tanto para min como para un usuario que normalmente sempre ve os vídeos. Ademais, unha persona que coñece personalmente, como podes ver, pone entre este tipo que es crítico de orquestas. ¿Qué menudo crítico? Pues seré así crítico de orquestas así un poco pero el título lo tengo aquí, Si no, mira, para demostrarte que soy crítico de orquestas contrastado y con titulación. Ahí lo estás viendo, chaval. Mira por ahí, Felipe V. Palito, hasta ti, certifica no sé qué, considerando conforme no sé cuánto, que Don Rubén Pérez Bouza, nado en el año tal, nacido en tal, y crítico de orquestas, grupos, tríos y dúos por la Universidad de Tócame Rock. Sí, soy crítico, y como tal, pues tengo la potestad de decir más o menos lo que me dé la gana, siempre y cuando sea con respeto al trabajo de las personas que estén encima y debajo del escenario de las diferentes formaciones a las que hagamos alusión. No conocer una vaina loca, que por cierto, no se titula Una vaina loca, se titula Baila loca, porque Una vaina loca es el tema este que lo peté moi forte fai 6 anos, cando ainda moitas orquestas teñan certa personalidade dentro do mundo. Una vaina loca que me lleva a la gloria, nunca he sentido. Yo ya no quiero nada, que también, no conocer ese... Que me dices otro tema, vale, tienes derecho a fusilarme si quieres, pero yo ya no quiero nada, si no lo conozco tampoco pasa nada, que, a ver, no se pierde mucho. Y muchas más canciones, como por ejemplo, ¿cuáles eran las otras? Sí, escribí los temas de Popurrí ese de París detrás del título, pasa algo, con mis títulos hago lo que me da la gana. Vaina loca, sin pijama, bien duro, temazo espectacular, no me acuerdo mujeres y yo ya no quiero nada. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, ¿Cómo que no los conozco? Toditos, de pe a pa. Bueno, eso é o comentario que me fai a mí. Pero tamén fai un comentario unha persona, como dixen antes, que poñía un comentario dando a súa opinión, el cual es el siguiente: xa parece panorama, acordando as cancións, tocan Vaina loca 40 segundos, París morreu. Con lo cual, yo personalmente no estoy 100% de acuerdo. Creo que París leva facendo popurris desde fai moito tempo e tampouco se murió nadie e tampouco é nada extraño. Pasa que ahora con la París todo nos molesta, todo nos fastidia. Pero dio su opinión. Unha opinión, oye, completamente entendible, sin faltar al respeto, oye, cada uno tiene su opinión, ¿no? Y dice, y este comentario, 2 puntos, carita de risa, ya me dieron para reírme toda la noche. O sea, que ainda encima de facer chirrir toda a noite, que seguramente con lo aburrido que es la vida a día de hoy, ainda encima de eso, ainda encima nos pasa a poner de un burro, muy mal. Me parece muy mal, Muy mal. ¡Hala! Quedáis con el vídeo. Hola, muy buenas a todos, benvidos a esta canle, benvidos a un nuevo vídeo. ¿Qué tal estáis, mis cuchufletos? Aquí estamos xa na quinta entrega en relación con toda esta voráxine das fichaxes ao redor do mundo da verbena, aquí en Galicia e tamén aquí naqueles puntos que tamén nos interesen, Canarias, Asturias, etc, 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 pero sobre todo poñendo foco na nosa terra. E hoxe vamos xa con esta quinta entrega, non sei se será a última, penúltima, na anterior dixen que iba a ser a última durante un tempo, pero bueno, ao final parece ser que ainda me quedaban bastantes orquestas das que falar e polo tanto, vamos a facer esta quinta entrega e despois supoño que todo irá en consonancia do que, bueno, do que se vaya presentando cada semana ou do que non se vaya presentando ou do que cada orquesta pues, decida presentar no seu tempo. Vamos a falar de diversas formacións, vale? Formacións, algunhas delas bastante potentes e vamos a ir pouco a pouco descartando e tamén algúns cambios que se foron producindo ao longo desta semana e pouco máis. Así que, sin perder máis tiempo, empezamos, chavales, que si no, se nos echa la noche encima, que ahora mismo a las 6 ya no se ve. Bueno, pues nada, vamos a empezar por la orquesta Foligada, unha orquesta que este ano ten bastantes cambios, unha orquesta que xa sabedes
que tuvo aí un parón no ano 2016, recuperouse no 2017, este 2018 falaban bastante ben dela, que quedaba bastante ben. La verdade que tiña unha dianteira bastante curiosa, con Rocío, con Cris e tal. E bueno, este ano van ter bastantes cambios. Precisamente algunhas desas baixas van por aí, por eses tiros, non? Na parte da dianteira e demais. Baixas, as 4 que coñecemos de momento son as de Rocío Varela, que como xa sabedes vai acabar na orquestra Fania, xunto con Yoshima Ávila, que tamén conformaba parte desta orquestra, teclista. David Paz, que está nos satélites, e Cris Somaz, que vai para unha orquesta de moitísimo renome, como diría o señor Seijas, va para la pantalla grande. Ahora, dentro de un cacho, lo entenderéis bien. Bueno, pues esas son as 4 baixas coñecidas da orquestra foliada. As altas son as seguintes: Yolanda Canosa, voz, que este ano estaba en Venecia; Moncho Leira, un teclista que, home, que leve un pouquiño na verbena e leve andado e leve visto moitas formacións, supoño que o coñecerá, ou polo menos o nome se lle fará coñecido. Un home que botou moitísimos anos precisamente en foliada, como teclista, nos anos gloriosos de foliada, no ano do ano 89, creo que foi, o ano dos 90, bueno, non me acordo, creo que foi, botou aí como 16 anos, unha burrada de tempo, o que digo, na época gloriosa da foliada. De feito, acórdome a foliada, os shows que montaba cando eu tiña 4 ou 5 anos, que aquilo era, buah, tremendo, unha loucura a foliada daqueles anos. Bueno, pois este persona é Moncho Leira, teclista, que vai para a foliada este ano 2019. Este ano estaba en estéreo. Andrés Vales, trompeta, que estaba en Israel, do que xa falamos anteriormente, e Xian Vázquez, saxo, que este ano estaba en Versalles. Bueno, foliada sigue un pouco na línea destes últimos 2 anos de tentar apostar por novo talento, ¿no? Apostou moitísimo por Rocío, apostou moitísimo por Cris, apostou moitísimo por xente moi boa e ademais ao mesmo tempo xente moi xoven, e creo que acertou durante estas últimas 2 temporadas, e creo que se siguen esa línea creo que poden seguir crecendo pouquiño a pouco e convertíndose nunha orquesta de referencia no seu rango, tal e como está o mercado a día de hoxe. Creo que é bastante de valorar. Así que bueno, non podo decir moito máis. O único que coñezo a Moncho Leira, que o coñecín cando estaba en Xente Nova, ademais, en algunha outra formación, pero como digo, poucas máis consecuencias poido sacar. O que está claro que Moncho Leira lle vai dar unha calidade da formación moi boa. Pois pouco máis, obviamente Andrés Vales creo que é un moi bo trompeta, de Xian non podo falar nada, e de Yolanda tampouco. Pero como digo, me parece moi acertado por parte de foliada a dirección da orquestra seguir apostando pola calidade e sobre todo polo talento xoven, que creo que é algo moi importante e que debemos de valorar moitísimo nestes tempos. Bien, toca falar agora da Orquestra Los Españoles, unha das orquestas que máis me gustou este ano 2018, por estructura, por repertorio, por calidade, por sonoridade, por voces. Unha orquesta que quedaba moi ben en todos os sitios, un orquestón como la copa dun pino. Xa vos faigo spoiler, moi probablemente, non digo que esteña ao 100%, pero moi probablemente Españoles esteña no ranking deste ano 2018 meu personal, mío propio, vale? Un orquestón como a copa dun pino, este ano me gustou moitísimo. E algo que non chego a comprender é o porqué de tantos cambios na formación, sobre todo na parte da dianteira. Era unha orquesta que me gustaba moitísimo como funcionaba con Alex, como con Lucía, con Sara, con Robert, e non sei por que houve tantas baixas. Probablemente sexa por decisión personal de cada un deles, pero, joder, unha orquesta que funcionaba tan ben, que contactaba tan ben co público e todo, pois me chama a atención que teña tantas baixas, sobre todo, como digo, nesa parte da dianteira. Bien, temos, como decía, as baixas de Alex, de Lucía e de Sara na parte da dianteira, Rubén Parada, guitarra, e Harold Inglés, trompeta, que como xa recordaredes vai para a Orquestra Fania. Estas son as baixas de Españoles máis das que eu pensaba, pero bueno, sin tocar polo menos na parte musical o troncal o importante, a pesar de que na parte da dianteira sí. Altas! Bueno, por unha parte teño que decir que Robert Berrios sigue na formación, que nun principio parecía que non seguía, que tal e que cual. Bueno, ao final sigue un ano máis, me alegro moitísimo. Para mí é unha voz moi especial, para mí é unha voz moi boa, que ten moita calidade, moito tempo e ademais ten bo contacto co público, por exemplo, cando baixa abaixo, o cal me parece un acerto que continue en Españoles 2019. E se lle une na parte da dianteira Borja Fuentes, que estaba este ano en Breixa, Ara Nieto, que estaba este ano en Chanel, Isabela Rodríguez, que creo que non estaba en ninguna formación, non sei, supoño que saliría de recantos ou de algún concurso destes, non poido dar opinión nin dela nin de Ara. Si podo dar opinión de Borja Fuentes, que estuvo en Breixa. Tuvemos a Breixa na sesión vermú larga do domingo nas festas de Santa María de Vilar. Me gustou, porque ten facilidade de palabra, ten contacto co público, canta ben, móvese ben, un tío dinámico, queda bastante ben Borja Fuentes. Me gusta este fichaxe. Bien, para ir aí no lugar de Alex, non está mal. Na parte da guitarra temos o fichaxe de Richie Selmo, que estaba este ano na outra dimensión, que non sei o que é, pero bueno, estaba en la outra dimensión. E tamén foi no 2016, creo, guitarra do grupo Ráfaga. Este é... Mentirosa, no vuelvas más aquí, nunca más a mi brazo.
Bueno, pues foi guitarra de Ráfaga. E por outra parte, un fichajazo espectacular. Ojo con este fichaje que para mí me parece sí moi acertado. O de Ariel Blanco, trompeta que estuvo moitos anos en Panamá, trompeta que estuvo en Playas tamén varios anos e que este ano estaba en Trovadores. Bueno, este fichaje sí me parece de moi bo nivel para los españoles. En definitiva, sí me sorprendeu que hubiera tantas baixas na dianteira. Incluso nun primeiro momento parece que incluso Robert, como decía antes, non iba a continuar na formación. Sí me chamou moita atención, como digo, porque a formación este ano quedou moi ben en todos os sitios, polo menos dende o meu punto de vista, e a mí me encantou a forma que tiñen de facer festa e o repertorio e todo, e por iso me chamou a atención tantas baixas, sobre todo na parte da dianteira. Me dá pena porque Lucía Miguels me sorprendeu moitísimo, Sara García estaba moi ben, Alex me parece que era un tío que moi válido para a formación, non só para o cante e para o dinamismo, sino tamén para a presentación da formación. Creo que Borja Fuentes pode facer un moi bo papel e sobre todo pode crecer moito como artista nesa formación, e Ara Nieto e Isabela, pois a ver, é un pouco tamén, supoño que apostar polo novo talento, por talento xoven, que creo, como dixen antes en foliada, pues pode ser bastante acertado porque pode salir moi ben, podes crear xente moi boa de cara ao futuro. Así que eso é un pouco o que eu opino destes españoles de 2019, que espero que sigan na línea de 2018, facendo un repertorio diferente, moi variado, ademais unha cantidad de repertorio moi amplo. Espero que sigan esa línea e que sigan traballando e explotando esa vía, porque me parece a máis acertada sen lugar a dúbidas, e creo que poden chegar a ser unha das orquestas de referencia no seu rango tamén, porque xa este ano, dende o meu punto de vista, sí que o foi. Para min, de feito, a mellor formación de Musicalia con moitísima diferencia. E volvo a repetir, unha das orquestas que máis me gustaron este ano de feito. Vamos a falar agora da Orquestra Marbella. ¡Heiva! ¡Sí, venga! ¡Heiva! Me voy pa'l pueblo, hoy es mi día, voy a alegrar toda el alma mía. Me voy pa'l pueblo, hoy es mi día, voy a alegrar toda el alma mía. Que arranxos levaba a Marbella daqueles anos. A Marbella do ano 2009-10, buah, con Josbel a los teclados, orquestón. Xa víamos o ano pasado, tuvo moitos cambios Marbella, íbase Cibrán, íbase Elías, íbase Tamara, íbase un montón de xente da Marbella, de feito creo que quedaron como 4 ou 5. Este ano decidiron apostar un pouquinho máis pola estabilidade, lo cual me parece moi acertado, porque normalmente cando hai moitos cambios de forma continuada non suele ser lo mejor, e sobre todo para unha orquesta da entidade de Marbella. Así que este ano decidiron máis ou menos manter o esquema. A parte musical prácticamente sigue toda, excepto o saxo, que xa se foi en setembro por aí, Isaac Vaqueiro, que quedou solamente o seu compañeiro. Esta é a única dúbida, porque é baixa desde o mes de setembro, igual que Laura Fernández. Non sei se ficharán a un novo saxo, non lo sei, porque de momento non teño coñecemento disso, pero bueno, supoñemos que sí, tendo en conta que Marbella sempre tuvo 4 metales, 2 saxos, 2 trompetas. Bueno, pois iso é un pouco o que teño que falar de Marbella. Vamos a falar agora un pouquinho das baixas que ten, como decíamos, Isaac Vaqueiro, Yael Amaros, que como xa sabedes regresa a Che, e Laura Fernández, non sei que vai ser dela, non sei que vai facer, pero bueno, xa se foi en setembro e tal e cual, entrou Zaira e, bueno, xa sabedes un pouco a historia, non? Bueno, pois esas son as 3 baixas oficiales que temos na Orquestra Marbellí. E agora vamos a falar das altas. Por unha parte temos a alta de Raúl Campo, que estaba este ano en principal, un artistazo completo, fai de todo, canta, baila, toca la guitarra, Celtino Puente, bueno, espectacular rapaz. Ademais ten unha proxección moi boa. A súa proxección anterior tamén foi moi boa, porque en principal creceu dunha forma espectacular. Así que Raúl Campo, que vai para a Orquestra Marbella, para min moi bo fichaje. Temos tamén a Laura K, o Laura Cardeñoso, que ven ali das terras de Castela León, de feito depende dunha formación de ali, lo desconozco completamente, non sei que nivel ten. E por outra parte, supoñemos, como dixe antes, que farán unha fichaxe para suplir a Isaac Vaqueiro esta temporada 2019. Pero bueno, de momento esa parte non la sé, non la voy a tocar, vale? Bueno, así de principios, así de tal, descoñecendo completamente o nivel que ten Laura, pois a mí me chama un pouquinho máis esta Marbella. Primeiro, porque creo que Raúl me gusta moito como artista, e creo que lle vai dar un pouquinho máis de empaque a dianteira. E segundo, continuar máis ou menos co mesmo grupo de músicos, e tamén continuar con Nando, vale, que para min como líder e como encargado pode dar moito máis do que estivo dando este ano en Marbella, se lle deixara un pouquinho máis de libertad, un pouquinho máis de acción. Creo que para este ano 2019 a orquesta pode estar un pouquinho máis asentada, un pouquinho máis centrada e avanzar un pouco nun camiño propio, porque para mí un dos problemas que tiña Marbella este ano que tiña un repertorio demasiado, pues, excepto algún tema, ¿no? Os temas estes, as cumbias que bota Marbella de Mi Prove Miguel e, pues chama,
a cumbia esta de Claudia e algún tema máis que teñen por aí polo medio, o resto a orquesta máis, non? Si é verdade que ten unha sonoridade propia moi marcada en parte gracias ao seu percusionista Roger, pero o Roger faltalle personalidade no repertorio, falta ese sello Marbella que tiñan hasta fai 3-4 anos que perderon de forma bastante completa. E eu penso que Nando está traballando moito nese nivel, un pouco nese camiño, sempre tendo en conta que obviamente é unha orquesta que é unha orquesta chamada das mediáticas, non das máis mediáticas, pero sí unha orquesta bastante mediática e que obviamente queren enfocar hacia a xuventude, pero sempre creo que mantendo unha certa personalidade e diferenciándose un pouco da súa competencia directa, como pode ser New York ou como pode ser orquestas dese nivel. É o que lle falta, creo que van traballar niso, creo que Nando si lle deixa un pouco de libertad traballar niso, sobre todo na parte de baile, e eu creo que o que lle fai falla. Así de principio, as fichaxes, a de Raúl a mí me convence, me gusta moitísimo, e a de Laura, pues é unha incógnita, podremos saber como funciona. Bueno, pues nada, esta é a Marbella 2019, espero moitísimo dela, sobre todo porque é o segundo ano deste proxecto e confío neste proxecto, espero confiar neste proxecto, así que esperando con ansia xa esta Marbella 2019. Falemos agora da Orquestra Panamá, unha orquesta que este ano tivo un crecemento exponencial, sobre todo nesta zona de Ferrol. Bueno, Panamá sempre tirou seu na zona de Ferrol, é un núcleo duro, é a parte onde máis triunfa, son de aquí, vale? Pero este ano, por exemplo, eu recordo a festa aquí das Neves no Val un viernes, que normalmente os viernes suelen ser bastante floxos, incluso os de agosto, non todos, pero hai algúns que sí. Está no campo petadísimo, pero a las 4 da mañana, o sea, unha cousa loquísima, máis xente o venres que o sábado, eso sí que é extraño, ¿no? E en parte eso era gracias a Panamá, o sea, esto es así, ¿no? Panamá está funcionando moi ben na zona de Ferrol e nalgúnha que outra zona tamén, máis. Bueno, este ano teñen bastantes baixas, pero eu vou ser claro e taxante. As baixas que teñen non tocan o núcleo duro da formación, non tocan o importante, o básico, a parte máis importante da formación. Para min, a día de hoxe, obviando que Alfonso e Cristina son os xefes e é o verdadeiro núcleo duro da formación, para min hai dúas figuras que se erixiron e se erixen como as dúas referencias a día de hoxe da formación diante o público, que son Richard de la Uz e Anxo Rigueira. Panamá a día de hoxe está onde está en parte, ¿no? Gracias a esas dúas figuras. E para min, como digo, xunto con Cristina e xunto con Alfonso, conforman parte dese núcleo duro moi importante da formación naronesa. Como non se toca iso e como a parte musical tampouco ten excesivos cambios, nin o teclista, nin a parte de metal, excepto aí algún cambio, guitarra, pois eu creo que Panamá vai seguir unha liña moi boa e tendo en conta quen fichan, pois Panamá este ano 2019 vai seguir liña ascendente, estou casi seguro. Bueno, como baixas teñen Alberto Malleiro, Dani Leiva, Samu Leira, batería e Robinson Ramos, trompeta, vale? Robinson Ramos, un dos millores trompetas que pisou a Verona de Galicia con moitísima diferencia. Samu Leira, un batería moi mozo buenísimo. Dani Leiva, que, pois, sí, fixe unha boa tempada, pero non sei, eu non veixo para este estilo de orquesta. Non lo veo. E Malleiro, que é un tío vale moitísimo, pero que, bueno, non continúa en Panamá. As altas, Ángel Moreira, vocalista que estaba este ano en Metrópolis, Rubén Darío García, tocayo aí a tope, voz de que este ano estaba en... Bueno, este ano non estaba en ninguna, pero bueno, estuvo en Puzzle, estuvo en Fama, estuvo en... La Tingala creo que estuvo. Bueno, veremos a ver como funciona. Ángel Moreira, bien, está ben. Non é nada loco, pero bien, funciona. E despois na parte de batería fichan a Santiago Cardona, que foi batería creo que a tempada pasada de La Ola, e a Germán Acevedo, trompeta que este ano estuvo en New York, que estivo en La Nueva Fila e que estivo en Panorama. Trompetazo espectacular para suplir a outro trompetazo espectacular como é Robinson Ramos. Así que nese aspecto, fichaje de, vamos, de sobra coñecido por unha parte, pois que además de solvencia, vamos, contrastadísima. Un dos millores trompetas que temos na verbena a día de hoxe, Germán Acevedo. De Santiago Cardona non podo opinar, veremos a ver como toca, pero bueno, esperemos que, eu penso que tendo en conta que Panamá ten moi bo ollo para fichar, eu dou por descontado de que moi bo batería seguramente. E despois das dúas voces de Ángel Moreira, si me chamou a atención en Metrópolis este ano, porque creo que fixo unha moi boa tempada, e de Rubén Darío, pois non podo opinar porque nunca lo vi. Así de principio, tendo en conta que o núcleo duro da formación, como dixen antes, non se toca, Panamá vai seguir o seu camiño, unha orquestra que se vai adaptar bastante ás festas, porque eu vina en Somozas e fixo un repertorio bastante de baile, e vino, por exemplo, na Toca e fixo un repertorio nos primeiros pases xa un pouco máis cañero, ou por exemplo en San Valentín. O sea, unha orquesta adaptable e que vai mirando pouco o público, unha orquesta cun moi bo nivel musical, cun moi bo nivel vocal, e unha orquesta que sobre todo ten un contacto co público espectacular, o sea, xa encandila a xente dunha forma natural, en parte, como digo, gracias a Cristina, gracias a Anxo e gracias a Richard,
que para min son, xunto con Alfonso, os 4 piares máis importantes da formación aranesa. Así que augurolles moi bo ano 2019 e moitísimos éxitos para esta formación, que ademais leva por bandeira a estas terras de Trasancos, porque terras de Trasancos que foron as terras con máis orquestas e millores orquestas no seu momento, pues agora solamente nos queda Panamá como representación. Así que a tope con Panamá, a tope con Panamá. Lo único que ás veces na Juega Festa un pouquinho menos de sonido non lle viña mal, pero do resto orquestón como la copa dun pino e augurolles moi bo ano e moi boa tempada para o ano 2019, sin lugar a dúbidas. Bueno, estamos falando de desfeitas pa aquí, desfeitas pa lo, esta orquesta que ten 10 baixas, esta outra que ten 7, esta outra que se lle vai todo o mundo, unha orquesta que se desfai, outra que non sei que. Bueno, unha locura. Pero tamén hai formacións que este ano decidiron non cambiar prácticamente nada da súa plantilla. É raro? Sí. Isto es lo menos normal este ano 2019? También, pero hai casos. E vou vos falar exactamente de 4 casos. El primero, Nazaret, grupo Nazaret que veo a luz este ano de 2018 por primeira vez. É un grupo que ademais está dando bastante que falar a lo por onde vai. Bueno, pues solamente ten unha baixa, por lo menos que coñezamos, Andrea Santamaría, a súa vocalista feminina, que se vai para Suavecito, que xa vimos, e entra Norai Vilas, que estaba no grupo de momento este ano. Bueno, eu non vin a Nazaret, polo tanto non poido opinar. Non vin nin a Norai Vilas, nin a ninguén, o sea que non poido opinar. Pero bueno, que seibades que estes son os cambios de Nazaret, polo menos así de principio. Segunda formación que vemos que non cambia moito, Grupo Nebraska, un grupazo como la copa dun pino que este ano fixo un temporadón impresionante. Para min, das formacións que máis me gustaron con moitísima diferencia, e unha formación das máis versátiles que temos na verbena a día de hoxe. Faiche un paso doble, un vals, música dos 80, rock, pop, cumbias, actualidad, lo que sea. ¿Qué pasa? Que además sabe muy bien qué votar en cada momento y en cada festa. No es de esta información, tenemos de todo y te echan un paso doble, después una cumbia, después un merengue, después una bachata, después y te lo mezclan todo. No, é unha formación que vai vendo o público, vai vendo a festa e dependendo de como esteña a cousa, pues vai votando o que se necesite. Eso é funcionar ben nunha festa. Haberá veces que acerten máis, outras veces que acerten menos, pero es lo que hai. Bueno, pues Nebraska, grupazo espectacular, un temporada increíble este ano 2018, ten solamente unha baixa. Parecía a principios desta tempada de baixas que non iba a ter ninguna, pero ao final Borja Novoa se vai, xa sabedes, para a Orquestra Panorama, falaremos agora mesmo diso, e chega Diego Grande, que chega, creo que era da Orquestra Ledicia, se non recordo mal, como guitarras, vale? Bueno, cambio por cambio, posición por posición. Si é verdade que Borja Novoa é moi bo guitarrista, pero eu creo que Diego Grande pode dar moi bo nivel e non creo que vai a influir nin para ben nin para mal no ritmo que está levando Nebraska, que como digo, é buenísimo, de das mellores formacións que temos agora mesmo en Galicia e das que mellor proxección teñen de cara ao futuro. Outra orquesta que vai cambiar pouco este ano, Miramar, unha orquestra que este ano tuvo un cambio profundo, non tanto a nivel de número de cambios, sino a nivel de profundidade. Xa sabedes que se foi Óscar Parente e entrou Cibran Santomé, e iso fixo que a orquesta pues buscara un novo camiño, entre comillas. E é verdade que sigue sendo unha orquestra moi pontevedresa, unha orquesta de baile, pero unha orquesta un pouquiño máis modernizada, cun repertorio, un primeiro pase un pouquiño máis actual, tamén incluso podemos decir un pouquiño máis acelerado, un pouquiño para abrirse ou tentar abrir camiño e mercado na parte norte de Galicia. Cambiou nese aspecto, pero como digo, non tiveron moitos cambios, e este ano tampouco van ter moitos cambios. Simplemente cambian a un dos seus trompetas, Jonathan Moratalla, que non continúa en Miramar, e entra Denis Díaz, que ven da Orquestra Pasarela. Así que cambio por cambio, posición por posición, non creo que vai a cambiar moito. Ademais este ano creo que celebran o seu 20 ou 30 aniversario, non me acordo. Bueno, celebra un aniversario, ten bastante boa pinta esta orquesta para este ano 2019, esperemos que continúen crecendo. E por último, outra orquesta que non ten cambios, esta sí que non ten cambios, e incluso non só non ten cambios, sino que se reforce, a Orquestra Saudade, unha orquesta que este ano tamén fixo un temporadón impresionante, unha orquestra que é das que a día de hoxe mellor funcionan a hora de baile. De feito, na zona de Pontevedra arrasa e teñen moitísimas fechas. Aquí na zona de Ferrol costoulles máis entrar. De feito, a primeira comisión, e lo podo decir con orgullo, que confiou na Orquestra Saudade de contratación para tela nas súas festas foi a Comisión de Santa María de Vilar, e allí la tuvimos con Nebraska e arrasaron las dos. Bueno, Saudade, unha orquesta como la Copa dun Pino, sona moi ben, teñe moi boas voces, moi bo sonido, moi boa iluminación, todo está bastante ben cuidado nesa formación, incluso o repertorio, a pesar de que hai partes que é un repertorio un pouquinho máis estándar, pero sona moi ben. Bueno, pois este ano vai sonar mellor porque van fichar a un percusionista, o percusionista que estaba este ano en Jerusalén, que estuvo en Capitolio, que estuvo en varias e diversas formacións na Verona de Galicia, que é Roy de Urbano. Moi bo percusionista que lle vai dar unha nova dimensión a Saudade e que creo que lle vai dar bastante
bastante gustito. La verdad es que me gusta ese reforzo que foi a Orquestra Saudade, sí señor. E por último tamén decirvos que hai unha fichaxe nova por aquí, hai máis, pero bueno, así que estivera bien, que tivese tempo para ver, a de Óscar Ortega, trompeta que este ano estaba nos Trovadores, que estuvo en Marbella, que estuvo en La Bámbola, que estuvo en Palladium, creo recordar. Bueno, estuvo un montón de formacións, una por año, básicamente. Cada ano cambian, non sei por qué, pero bueno. Bueno, pues este ano vai estar en Nevada, lo cual certifica que Nevada po ano que ven vai ser unha das orquestas revelación da tempada 2019, sen lugar a dúbidas. Orquestón o que están preparando esa xente de Ourense. Cuidadito con Nevada. Falamos aquí xa de desfeitas, pero tamén falamos de orquestas que teñen poucos cambios. Ahora volvemos ás desfeitas, maiores ou menores, pero desfeitas ao fin ao cabo de dúas formacións de primeirísimo nivel. Bueno, unha formación de primeirísimo nivel e a outra que é tamén de primeiro nivel, pero un poquinho máis abaixo. A nivel mediático estou refiriendo, vale? Vamos a empezar pola de primeirísimo nivel, que é a Orquestra Panorama. Unha orquestra que por norma xeral non fai moitos cambios ao longo do ano, non suele cambiar casi nunca a parte musical ou que é o núcleo duro da súa parte musical, véase Ouviña, Giorgio, Lote, etc, etc, etc. Unha orquesta que ademais é moi difícil saber as súas fichaxes. Si é verdade que pouco a pouco Panorama se está abrindo nese aspecto, pero hasta fai 2 anos era moi difícil saber a quen fichaba ou quen se iba de Panorama a estas alturas do ano. E unha orquesta que, como digo, non ten moitos cambios ao longo do ano, pero este ano sí. Se une a la moda de la París, a la moda de la Olympus, a la moda de la Fórmula, a la moda de prácticamente todas las formaciones, incluso las mediáticas, y dice: ¿qué? Nosotros somos la primera a nivel mediática, la primera a nivel de cobrar y la primera a nivel de infraestructura. Me cago hasta en Cristo. También vamos a ser de los primeros en fichajes. Y así van a ser. Pues ¿por qué? Pues básicamente porque Panorama ten bastantes baixas, e además baixas moi sensíveis. A saber, unha baixa para moitos inesperada, que é a baixa de Lote, guitarra que leva moitísimos anos na formación, figura dentro da orquesta e a nivel mediático tamén un dos guitarras con máis arrastre dentro deste pequeno pero gran mundo. Así que Lote non seguirá en Panorama 2019, tampouco seguirá Daira Monzón. Esta segunda etapa de Panorama a mí me sorprendeu un montón a nivel de voz, a nivel artístico. Erixeuse como unha das moi boas voces que temos na Verbena de Galicia, ou que tiñamos na Verbena de Galicia, porque creo que Daira de momento se retira do mundo das orquestas, que sepamos. Segundo, baixase tamén Nati Mende, a pontesa, unha das millores voces femeninas que deu a Verbena de Galicia. Isto sí que é indiscutible. Vozarrón como la copa dun pino, espectacular, móvese a Dios, bueno, unha das grandes da historia da Verbena de Galicia. Bueno, pues tamén se baixa do tren de Panorama para este ano 2019. Tampouco continúa Nico, tampouco continúa Bujía e tampouco continúa Ande Laboria, o saxo que teñen esta temporada 2018. Así que como vedes, bastantes baixas e algunhas delas moi sensibles, como é a de Lote, como é a de Daira, como é sobre todo a de Nati Mende. E bueno, esas son as baixas coñecidas de momento da formación monfortina. E agora vamos a falar un pouco das altas que de momento coñecemos, vale? Tamén, sí, é verdade, se me olvidaba, Puglisi, que novo vocalista de Israel, tamén é baixa en Panorama, que se me olvidaba, ya non me acordaba. Bueno, bailarín, que era en Panorama e que estaba en Cuarta Calle, creo. Esas son as baixas coñecidas, ahora vamos a falar das altas coñecidas. Bien, vamos a empezar. Borja Novoa Iglesias é o novo guitarrista da formación. Es lo que coñecemos de momento. Por Lote, espectacular guitarra. Ven aí nun sitio moi complicado, porque como digo, Lote é unha das grandes figuras a nivel mediático da orquestra, pero bueno, veremos a ver que papel cumple. De calidade, eu creo que vai sobrado sen lugar a dúbidas. Temos tamén a fichaxe de Irene Iglesias, que xa é oficial desde fai tempo, ainda que xa se sabe desde fai ainda máis. O regreso de Irene a Panorama vai ser esta segunda etapa dela nesta formación. Chega a Panorama no seu mellor momento, a nivel artístico, a nivel de voz, a nivel todo. O sea, leva 3 anos en Olympus, rivalizando directamente con Gemma, con Nati, con Fátima, con las mejores. Espectacular, sobre todo o ano pasado, co tango de Roxanne e uns temas impresionantes, incluso este ano co tema de Titanic, ainda que se luceu menos, chega no momento a Panorama de caramelo. A outra fichaxe que coñecemos é a de Raúl Paz, que este ano estaba na Fórmula, estivo en Gran Parada, estivo en Charleston, unha figura importante dentro do mundo da verbena, moi boa voz e sobre todo un carisma arrollador. Tío super carismático, conecta moi ben co público, ten moita presencia, é moi potente encima do escenario como artista. Ojito, porque se vai unir a Mario, que é brutal, a mí me sorprendeu moitísimo desde que está en Panorama, e a Lito. Cuidado con el trío de vocalistas que temos en Panorama 2019, que eso, a ver quen lo para, E por último, a fichaxe, para mí é a fichaxe estrella de Panorama este ano. Esta é a primeira vez que pasa na historia, polo menos que eu recorde. Isto é como o fichaje de Luis Figo polo Madrid. Creo que foi polo Madrid, non? Cando estaba no Barça, creo que foi unha cousa así, ou de Ronaldo, non? Non me acordo, no, do fútbol ando un poquito escaso. É parecido. Vale.
A fichaxe estrella de Panorama este ano 2019 é a fichaxe de Fátima P, artista de los pies de la cabeza, elegancia, presencia, calidade, voz, potencia, es que lo tiene todo. Para mí, de las mejores tamén da Verbena de Galicia, que se une nun dueto femenino espectacular a Irene Iglesias. Solo digo unha cousa, me queda por saber que vai ser o saxo. A ver, que igual aí temos unha sorpresa moi fuerte. Me queda por saber o trompeta e me queda por saber algunha cousa máis. Pero bueno, eso son o que eu máis espero. E tamén espero que se faiga oficial unha fichaxe tamén moi importante que tamén vai romper esquemas. Bueno, xa o de Fátima creo que lle rompeu algún esquema por aí, pero xunto co de Fátima vai romper moitos esquemas. Cuidado con Panorama 2019. A mí este ano Panorama me gustou. Si é verdade que obviamente non a poido comparar en gustos personales a los satélites, ou a Trébol, ou incluso a París, ou... Vale, porque pues, o estilo de Panorama non é el que máis. Pero Panorama este ano tivo un temporada moi impresionante. O sea, a nivel musical demostraron muitísimo, a nivel vocal igual, renovando o repertorio, adaptándose moi ben a xente, chegando moi ben ao público. Fixeron un temporada. Para el año que viene, ojito con Panorama, porque van ir a matar, artísticamente falando. Como non espabile París Noia, como non espabile Olympus, como non espabile a Fórmula, e como, bueno, el combo no, que el combo va a subar. Ojito con Panorama 2019, porque como non espabilen os demais, se come la competencia nese rango de orquestas, nese rango de orquestas mediáticas. Es que se las papa, directamente. Así de claro. Haberá que ver qué repertorio montan, haberá que ver qué espectáculo montan, haberá que ver moitas cosas. Pero a pinta de Panorama 2019 es... de que van a facer un arrase. Non me lo podo aguantar. Creo que o 25 de xullo, non sei se vai facer o 23, o 24 ou o 25, non sei, pero o 24 ou o 25 de xullo non sei que de días, xa se certificará. Van a estar en Somozas, París, Panorama e Olympus o mismo día. Bueno, pois esa é a opinión de Panorama. Van moi potentes este ano, de verdade, van moi potentes Panorama e ten unha pinta espectacular. E mira que eu son de París e todo o que vos que irades, e París me parece que este ano fixeron boas fichaxes, e creo que París a nivel musical non lle ten nada que envidiar a Panorama, porque non lle ten nada que envidiar a Panorama, como non lle ten que envidiar nada a nadie. Olympus este ano a mí personalmente vino en Vilalba, en Lanzós, e para todos os cambios que tuveron me parece moi correcto, pero que Panorama me parece que van moi potentes este ano. Bueno, falemos agora de outra orquesta que está sendo tamén centro de atención na Verbena de Galicia últimamente, unha orquesta que creceu moitísimo nos últimos anos, unha orquestra que a día de hoxe está entre as máis mediáticas da Verbena, un orquestón como a Copa dun Pino tamén, que é a Orquestra Cinema. Cinema leva uns cuantos anos sin cambiar plantilla, polo menos non de maneira importante, de feito creo que levaban como 2-3 anos sin tocar a parte musical, moito dicir, moito dicir, pero isto pasa sempre, cando levas 2-3 anos así estables e tal, ao final sempre pasa algo que lo cambia todo e escacharra todo. Este ano teñen bastantes baixas, e non só na parte musical, a pesar de que na parte musical non tocan lo fundamental, non tocan nin o batería, nin a teclista, nin tampouco o Barruso, o director musical. Pero si é verdade que obviamente tes a baixa de Alexis Iglesias, que tiña un tirón de público tremendo, que como guitarra era moi bon, incluso este ano se atreveu a cantar algún tema no final do segundo pase, e a Cristian Juncal, que tamén é unha figura super importante, ou era unha figura super importante dentro da formación máis agresiva de Galicia. Son dúas baixas sensíveis, pero, bueno, daquela maneira porque non tocan o núcleo duro a nivel musical da formación. Isto que hai un pouco, ¿no? A nivel de musical, pero que tamén se toca moitísimo a parte feminina, a parte da dianteira feminina, e ademais para min unha baixa super sensible como é a de Lucía Sánchez, que como xa sabedes está en París, e tamén a de Vanessa Sosa, que esta era a segunda etapa en cinema e que demostrou moitísimo en cinema, tanto na primeira como sobre todo nesta segunda etapa. Por tanto, moitas baixas para ser cinema, tendo en conta o seu histórico dos últimos anos, pero tamén baixas importantes sobre todo na parte da dianteira. Bueno, como decíamos, a baixa de Alexis Iglesias a guitarra, baixa super sensible, a baixa de Cristian Juncal no baixa tamén moi sensible, que son a parte musical, e despois as baixas máis sensibles e que máis a xente vai notar, a de Lucía Sánchez por unha parte e a de Vanessa Sosa por outra parte. Altas, que ten a formación a Andrés Pérez como guitarra, non sei quen é, tengo que reconocerlo, non sei de onde ven, teño que dicilo, pero bueno, ven no lugar de Alexis Iglesias. E despois un fichajazo que a mí sí me parece impresionante, porque si lo conozco, que o de José Cuba, fillo de Cuba, o baixista de Principal, un dos millores baixistas da Verbena de Galicia, e o seu fillo vai polo camiño, un baixista espectacular, estuvo moitos anos en Players e este ano estaba en Jerusalén, acabou ali a aventura daquela maneira, e me parece un fichajazo para parte de baixo
buenísima, ademais é un tío que se move no escenario, non é vestir baixista. Bien, me gusta ese fichaxe, ese señor de Andrés Pérez non pode opinar. E despois na parte da dianteira temos a Cris Somaz, que ven da Orquestra Foliada, estuvo ali este ano en Foliada, como digo, estuvo varios anos en Ciudad Cristal. Eu, se teño que ser realista e sincero, non a coñezo moito a nivel artístico, creo que a vi solamente unha vez un cacho do segundo pase nas festas do San Martiño de Covas aquí ao lado en Ferrol, fai 2 anos, creo que foi, e sinceramente non me recorda. Pero si é verdade que todo o mundo que veu a Foliada este ano e que veu a Ciudad Cristal no seu momento, pois sempre me fala que é unha tía, que é unha artista moi activa no escenario, moi dinámica, moi potente, canta ben. Eu de feito teño visto algún vídeo dela e a verdade é que como cantar, canta moi ben. Entonces, a pesar de que non a coñezo, a mí me tiene moi buena pinta e é un pouco o que levo dito con Foliada, o que levo dito con varias formacións, apostar polo talento xoven, que é algo que normalmente sempre fai cinema na parte da dianteira feminina. No seu momento apostou por Laura Fernández, no seu momento apostou por Laura Trujillo, no seu momento apostou por Lucía Ribada, por un montón de artistas moi boas, xóvenes e moi boas e con moita proxección. E bueno, eu penso que Cris Somaz vai un pouco nesa liña, ¿no? O igual que na liña de Tamara Fernández, que esa artista sí que a vi en triunfo este ano e sí que me sorprendeu. Eu vin en triunfo este ano, vin a Tamara e dixen, hostia, esta rapaza canta ben, ademais tamén é moi nova e ten moi boa pinta e ten, creo que, un camiño moi bon por facer por diante. Así que o único que me desconcerta aí un pouco é Andrés Pérez, porque non o coñezo, non sei ni sequera de onde ven, non sei se é bon, se é malo, como é, non sei, non podo opinar del. José Cuba me gusta moitísimo como fichaxe, sobre todo ademais tendo en conta que Cristian Juncal é unha figura moi potente na parte diante da formación e bueno, tens que buscar algo similar. E despois Cris Somaz, como todo o mundo me fala moi ben dela e como eu teño visto algún vídeo por aí, a mí me tiene moi buena pinta, me parece un fichajazo. E de Tamara Fernández, que vin en directo en triunfo este ano en Parada con Armonía Show en Ordes a mediados de xullo, me tiña bastante boa pinta e como é moi moza e pode avanzar moito, pois tamén me dá moitas esperanzas. Así que o que parecía que eran baixas moi sensíveis, o que parecía que era algo complicado, o que parecía que era realmente tal, eu creo que pode ser unha oportunidade de cinema para seguir crecendo. Obviamente isto é unha oportunidade para seguir crecendo e sobre todo unha oportunidade moi importante por apostar polo talento xoven e por crear novas figuras dentro da formación e dentro do mundo da verbena, que eso a cinema se lle dá bastante ben. Moi boa pinta este ano 2019 e tendo en conta que a dirección musical é a mesma, que a calidade musical é espectacular, porque mantemos a DJ Rubén, mantemos a Leo Correa, mantemos os dos trompetas, mantemos a Barruso, Barruso, por Dios, a orquesta vai sonar a Dios. Na parte de contacto co público, cero problemas, porque aí están o Romero e tal, o sea que a orquesta eu creo que vai funcionar igual, parecido, incluso ao millor nos sorprende e mellor, que por exemplo nesta zona de Ferrol arrasaron, vale? Así que boa pinta, apostando polos talentos xóvenes esta cinema 2019, o cal me parece moi acertado. Bien, me gusta para cinema. ¡Hala! Con esto y un bizcocho rematamos el quinto resumo de fichaxes da verbena de Galicia. Como dixe no seu momento, seguramente haxe algún vídeo máis, pulindo algunhas cousas, porque ainda queda Panorama, ainda queda Galilea, ainda queda alguna outra información por aí, a ver se sale, por exemplo, Jerusalén, que en principio xa parece que non vai salir ao final, algunha formación que queda aí por formar tamén, algunha formación que queda por pechar fichaxes, queda Fórmula, por exemplo, queda un montón de cousas. Entonces, poquito a pouco vamos a ir sabendo, vamos a ir pulindo certas cousiñas, certos elementos en vídeos futuros, pero de momento creo que vai sendo hora de deixar aparcado este tema das fichaxes e empezar con outras cousas, que ademais estamos en decembro, estamos empezando este mes de decembro, este último mes do ano, e creo que vai vir moitas cousas. Vai vir o resumo personal da temporada 2018, vai vir un vídeo especial para el 25 de diciembre que estamos aí preparando, vai vir o directo, que probablemente, xa vos faigo spoiler, sexa o próximo domingo 9, non sei a que hora, xa vos irei poñendo no Facebook, no Instagram e todas aquelas redes sociais nas que me seguides, os horarios, o día e todo, vale? Para que vos podades estar aí pispando e cando sexa, pois estar preguntándome e falando entre nós, vale? Vou facer tamén un vídeo especial sobre o tema de caminas, sobre o tema, ao mellor sobre o tema de repertorios, el ansiado ranking que hai gente que me pide cada 2x3. Así que contido novo, contido variado, sobre todo o que quero ofrecer neste mes de decembro, que é o que máis me interesa, porque fichajes, pues mira, 5 vídeos, ala, venga, ya está. Para el año que viene ya non interesa ni Cristo. E os vídeos que ao mellor poido facer a partir de agora sí poden ser bastante interesante, vale? Así que nada, os espero en el próximo vídeo, que será, sexa a próxima semana, mañá, pasado ou non sei cando. Mañana non,
Disfrutade moitísimo desta ponte, disfrutade moitísimo dos días que teñades de vacacións, os días libres, os días etc. E nos vemos en el próximo vídeo. Non sei se será a próxima semana, pois probablemente, moi probablemente sí. Non sei de que será, teño ganas de facer o resumo personal da tempada, tanto a nivel de cale como tamén a nivel personal. Non sei, ya se verá, ya iré pensando e ya iré madurando aí en mi cerebro. Con esto y un bizcocho, como decía antes, nos vemos en el próximo vídeo. Si vos gustó el vídeo, ya sabedes, darle ahí muy fuertemente un me gusta, dedito arriba, manita arriba, pim pam fuera. Toma la casitos, compartid, comentad y opinad y nos vemos en el próximo vídeo. Madre mía, qué pelazo me marco. ¡Hala! Adiós, guapos.